de Xosé ao lado do partido para o que el estimase oportuno, non tiña ningún ánimo ni ninguna ambición de ningún tipo, e por tanto hoxe, liberado xa da miña responsabilidade persoal e política de formar parte da lista, pois ele sabe que vai contar comigo onde poida, que vou a facer o que sei facer, que é traballar. O vindeiro 1 de abril, á 1 da tarde, está convocada unha comisión municipal de urbanismo. O motivo desta é dar traslado aos grupos políticos da comunicación da Secretaría Xeral de Territorio e Urbanismo, pola cal devolveu o Plan Xeral, negando a súa aprobación definitiva, así como dar resposta a este escrito por parte do goberno local. A Xunta de Goberno da Deputación de Pontevedra aprobou a contratación dunha asistencia técnica para impartir cursos de formación e cualificación no sector comercial a 50 pequenos establecementos da provincia. A iniciativa englóbase dentro do Plan de Apoio ao Comercio a túa medida e ten un valor de 100.000 euros. A Praza da Constitución da Estrada albergará unha nova visita da mostra de artesanía e curiosidades do mundo Arcomún. Será entre os días 31 de marzo e 10 de abril. Trátase dunha feira multicultural itinerante organizada pola asociación do mesmo nome. A Escola Infantil Municipal abrirá o 1 de abril o prazo de presentación de solicitudes para o vindeiro curso escolar 2011-2012 que se iniciará no mes de setembro. Estabas buscando un café así, tranquilo, acolledor, doce. Agora xa ten na estrada o lugar onde atoparte. Café Mimela, o sabor dun café doce e moderno.